tal está teu fillo? Ben, está en París, como son. Home, claro, dis que tiran máis 2 tetas que 2 carretas. Pois sí, e a tua filla? A miña filla estáche traballando en Madrid. Ben, hoxe. Ai, hola, filla, pero canto tempo? Bueno, filla, que tal por Madrid? Pues muy bien, la verdad. E logo ti falando castelán? No te vas a creer lo que me ha pasado, yo no puedo hablar gallego. Ui, pois logo é un gran problema. Habrá que ir a ver a doutora. Ti tranquila, filla, que xa verás como todo se arregla. Irene López pode pasar. Veña, filla, vamos a ver a doutora. Bos días, que lle ocorre? Buenos días. Verás, acabo de llegar de Madrid después de 2 años y no puedo hablar gallego. Algún síntoma, dolor? Nada. Outro caso máis. Carmen, trae un anaco da solución. Moi ben. Vostede non se preocupe que isto ten solución. Aquí ten, doutora. Proba un anaco desto e o problema resolverase. Probe a falar galego. Carallo, como se nota que é galego. O galego é a fórmula! Más allá de acá